Hola, somos Sara e Águeda e imos a facer o vídeo sobre os prexuizos lingüísticos sobre o galego. Escollimos o prexuizo acerca sobre que só as persoas maiores falan galego, o cal é mentira e vamos a desmentilo neste vídeo. Si, imos preguntar a xente do Pocío, dado que xa estábamos nas clases e hemos aproveitado. Está agora aberto. Sí. Estamos aquí cunha familia, acabamos de atoparnos no Pocío e vamos a preguntarlle unha serie de cuestións. Como estaba de cada un? Estaba en Maravilla. Eu Antolín. ¿Sabes cómo te llamas? ¿Cantos son ustedes? Casi o mesmo. Cal é a lingua que máis fala habitualmente? A ver, eu creo que bastante coisa. O sea, por puro falar máis, perdona, que te sabes, que por máis falar galego é a nai. E ti estás a falar galego ou castelán? Galego. Hola, soy Sara. Encontré unha nai xove que fala galego todos os días na casa. Como te chamas? Na súa familia soes falar galego? Moi ben, que siga así. Agora imos co conclusión. A partir destas entrevistas acabamos pensando que o galego e o resto de linguas non dependen da idade dunha persona, senón das súas condicións e os seus hábitos de fala e cotidiáns e etc. E que nós, os galegos, temos na nosa man coidar a nosa lingua e que temos que coidala e facer que a nosa lingua chegue a máis e non se quede no olvido. Porque é patrimonio. Exactamente. Moitas grazas e chao! Chao!